Hola, o meu nome é Raquel Miragaya e venho aquí a falarvos da miña última publicación deste romance que se chama Tempo Tardado. O romance ten un nome moi querido por min porque leva o nome do lugar en que nací, de Tardade, que é un lugar alá no norte de Lugo. E ten un nome moi poético e moi simbólico tamén, porque ese Tardade, non? Ten moito a ver con co tarde que chegan as cousas ali, mas tamén con unha forma de viver o tempo para nós, que é unha forma demorada. Tamén foi demorada a escritura deste libro, tamén levou moito máis tempo do que eu esperaba, mas a cuestión é que chegou e quería convidarvos a ler a historia de Branca, que é a protagonista que ten que retornar á casa familiar despois da morte da mãe, e a partir dese retorno comezan a acontecer unha serie de cousas con ela, sobre todo co coñecemento de personaxes da súa familia que non sabía que non só que non soubese que existise, senón non sabía a importancia que tiña na historia familiar e tamén mesmo das persoas máis próximas dela, como súa mãe, seu irmão e dela mesma. E nese reencontro consigo e coa súa familia, con esas descobertas que vai facendo Branca, e a través delas que se artella a historia deste romance. Así que vos convido a ler O Tempo Tardade na Través Editora.